Quería falar hoxe dunha novela que para mí moi querida, que é O Hobbit de Tolkien. Sempre nas entrevistas hai unha pregunta moi típica que é: cal libro te levarías a unha illa deserta? E eu, a verdade é que sempre o penso, nunca sabería cal levar, porque sempre teño a impresión de que levar un sería unha perda de tempo, non? Porque nada máis que un sería algo triste. Seguramente tampouco me levaría o Hobbit, pero, sin embargo, é certo que destas historias coas que ao longo do tempo pois acabei tendo unha certa vinculación afectiva. Por que me gusta o Hobbit? Bueno, por varias razóns. Eu lín o Hobbit creo que por primeira vez cando estaba en COU. Tiña unha pandilla de amigos bastante frikis que vían cine xaponés, escoltaban música africana, e un deles recomendoume o Hobbit. E lín o Hobbit, pareceume moi divertido. Realmente non me gustan as novelas de aventuras, e o Hobbit é basicamente unha novela de aventuras, pero, sin embargo, creo que ten polo menos dúas ventaxes. A primeira é que as personaxes son estupendas. Gústame moito Bilbo Bolsón, encántame os ananos, gústame moito Gandalf. A segunda é a propia creación da novela, porque é unha novela na que Tolkien inventa todo, inventa o mundo completo do Hobbit, o cal para un novelista pareceme moi meritorio, pero ademais pareceme unha idea moi poderosa, inventar ti toda a ficción, absolutamente todo o mundo no que se desenvolve a túa historia. Bueno, sabedes que ademais Tolkien era un erudito, un coñecedor das linguas, un home con unha cultura extensísima en mitoloxías europeas, e toda esa sabedoría está verquida no Hobbit, creo que ademais con moi pouca pedantería, o cal é bastante meritorio, o cal quere dicir que realmente tiña moi interiorizado ese coñecemento, non? Por outra banda, outro dos motivos de que o Hobbit me guste tanto é que cando meu fillo tiña como 3 anos, un día ocurriuseme ler o principio do Hobbit e matábase a rir. O nome dos ananos encantáballe, gustáballe moito Bilbo Bolsón, e cada vez que lle lía outra vez ese diálogo tan simpático no que os ananos beben té e comen toda a despensa de Bilbo Bolsón, cantas máis veces escoitaba o primeiro capítulo, máis escachaba a rir, e máis lle gustaba. Bueno, foi, pois, eu creo que unha lectura do mesmo capítulo ao longo dun ano que resultou, penso que moi divertida para todos. Así que eu precisamente o que vos vou ler é ese inicio, que é a invención do Hobbit, da personaxe principal. Senta se queres. A invención da personaxe principal e logo a aparición de Gandalf, que é, bueno, pois unha personaxe estupenda, non? O primeiro capítulo chamase Unha reunión inesperada. E di: nun burato no chan vivía un hobbit. Non era un burato noxento, sucio, húmido, cheo de restos de vermes e con cheiro a lama. E tampouco un burato seco, baleiro e arento, sen nada no que sentar ou que comer. Era un burato hobbit, e iso quere dicir comodidade. Tiña unha porta perfectamente redonda, como un ollo de boi, pintada de verde, cunha brillante aldraba de bronce xusto no medio. A porta daba un recibidor cilíndrico como un túnel moi cómodo, sen fume, coas paredes revestidas de madeira e os chans lousados e alfombrados, provistos de lustrosas cadeiras e moreas de perchas para os chapeus e abrigos. O joven encantaban as visitas. O túnel cobregueaba e adentrábase bastante, aínda que non directamente na ladeira do outeiro. O outeiro, como lle chamaba todo o mundo moitas millas ao redor. En el abríanse moitas portiñas redondas, primeiras nun lado, despois no outro, nada de subir escaleiras para o Hobbit. Dormitorios, aseos, adegas, despensas, moitas, armarios, cuartos enteiros destinados á roupa, cociñas, comedores, todos quedaban no mesmo andar, e certamente no mesmo corredor. Os mellores cuartos estaban todos á man esquerda, segundo se entra, xa que eran os únicos que tiñan xanelas redondas, fondamente cavadas, que daban ao xardín, e aos prados de alén baixando o río. Este hobbit era un hobbit moi acomodado e apelidábase Bulseiro. Os Bulseiro viviran na veciñanza do outeiro dende había moitísimo tempo, e a xente considerábaos moi respectables. Non só porque a maioría deles eran ricos, senón tamén porque nunca tiveran aventura ningunha nin facían cousas inesperadas.
Podíase saber o que diría un bolseiro de calquera asunto sen ter que preguntarllo. Esta é a historia de como un bolseiro tivo unha aventura e se atopou a si mesmo facendo e dicindo cousas absolutamente inesperadas. Pode que perdese o respecto da veciñanza, pero gañou... Ben, xa veredes se ao final gañou algo. A nai do noso hobbit particular, pero que é un hobbit? Supoño que nos nosos días os hobbits hai que describirlos de algún xeito, dende que se fixeron raros e tímidos coa xente grande, que é como nos chaman. Son, ou eran, xente miúda, máis ou menos da metade da nosa altura, máis pequenos que os ananos barbudos. Os hobbits non teñen barba. Hai pouca ou ningunha maxia neles, agás esa común e cotía que lles axuda a desaparecer silenciosa e rapidamente cando algún estúpido tipo grande, como a vos ou como a min, se achega facendo un ruido de elefantes que se pode oír a unha milla de distancia. Tenden a ter un bandullo grosso, visten de cores brillantes, sobre todo verde e amarelo. Non levan zapatos, porque nos pés teñen unhas solas naturais, duras como o coiro, e un pelo mesto e quentiño de cor castaña, como que lles medra na cabeza, que é crecho. Teñen longos e mañosos dedos escuros, caras apacibles e rin con risas profundas e frescas, especialmente despois de cear, cousa que fan dúas veces ao día cando poden. Agora sabedes abondo para continuar. Como ia dicindo, a nai deste hobbit, é dicir, Bilbo Bolseiro, era a afamada Beladona Tuc, unha das 3 excepcionais fillas do vello Tuc, patriarca dos hobbits que vivían alén da auga, o regato que corría ao pé do outeiro. Dicíase a miúdo, noutras familias, que moito tempo atrás un devanceiro dos Tucs casara sen dúbida cunha fada. Por suposto, isto era absurdo, pero certamente había aínda algo deles que non era hobbit de todo. E de cando en vez, algún membro do clan Tuc ia vivir aventuras. Desaparecía discretamente e a familia botaba terra sobre o asunto, mas o feito era que os Tuc non eran tan respectables como os Bolseiro, aínda que sen dúbida eran máis ricos. Polo menos, Beladona Tuc non tivera nunca aventuras despois de casar con Bungo Bolseiro. Bungo, que era o pai de Bilbo, construíu para ela, e en parte cos cartos dela, o burato hobbit máis luxoso de cantos se puidesen atopar por baixo do outeiro ou por riba do outeiro ou alén da auga, e ali ficaron ata o final dos seus días. Aínda así, é probable que Bilbo, o seu único fillo, malia semellarse e comportarse exactamente como a segunda edición do seu recto e sosegado pai, tivese no seu carácter un chisco do lado dos Tuc, algo que só agardaba unha oportunidade para sair. A oportunidade só chegou cando Bilbo medrara, cando tiña uns 50 anos e vivía no fermoso burato hobbit que vos acabo de describir. En apariencia, se establecera ali para sempre. Por algunha curiosa casualidade, unha mañá, hai monto de tempo, na tranquilidade do mundo, cando había menos ruído, máis verdor, e os hobbits eran aínda numerosos e prósperos, e Bilbo Bolseiro estaba de pé diante da súa porta despois do almorzo, fumando nunha pipa de madeira, enormemente longa que case lle chegaba ás laúdas dedas dos pés, apareceu Gandalf. Gandalf! Se oírades só un cuarteirón do que eu oín, e eu só oín unha parte pequena do que se pode oír, estaríades preparados para calquera caste de conto meritorio. Contos e aventuras xurdían aló por donde el ía, do xeito máis extraordinario. Certamente non baixara aquel carreiro a beira do outeiro dende había anos dende que morrera o seu vello amigo, o vello Tuc, e os hobbits case esqueceran o seu aspecto. Estivera lonxe do outeiro e alén da auga por algúns asuntos particulares, dende que todos eles eran nenos hobbits e nenas hobbit. Todo o que vira esa mañá o confiado Bilbo era un vello cun caxato. Levaba un alto e puntiagudo chapeu, unha longa capa gris, unha bufanda prateada sobre a que lle colgaba a barba longa e branca, ata máis abaixo da cintura, e inmensas botas negras. «Bo día», dixo Bilbo, e iso era o que quería dicir. Brillaba o sol e a erva era moi verde. Pero Gandalf ollouno dende debaixo das longas e mestas sobrancellas que sobresaían máis alá da aba do seu sombrío chapeu. «Que queres dicir?», dixo el. «Desexasme un bo día? Ou queres dicir que un bo día tanto se me gusta como se non? Ou que hoxe te sentes ben?
ou que é un día no que habería que ser bo? Todo iso xunto, dixo Bilbo, e ademais un día estupendo para unha pipa de tabaco na soleira. Se levades unha pipa convosco, sentade e collede do meu tabaco. Non hai presa, temos todo o día para nós.